Despois dos 5 minutos de prórroga, imos comenzar xa para non facer demasiado longa a presentación. Bueno, eu, representando o Ateneo de Santiago, teño que darvos a benvida e alegrarme moito de que estedes aquí acompañándonos, porque para o Ateneo realmente é unha honra poder facer a presentación do libro de un socio, non? O noso lema é xustamente cultura e sociedade, polo tanto entenderedes que presentar un libro é cultura e, polo tanto, está dentro das nosas funcións, e o que nós queremos é xustamente que os nosos asociados podan presentar libros e nós os podamos acompañar. E neste caso en que estades tanta xente aquí dándonos apoio, pois moitísimo máis. Xornil, como, Rodil, como decía, é socio do Ateneo, é xornalista, moi coñecido, polo tanto é un pouco absurdo facer o currículum, pero tamén, claro, hai que decir algo porque se non parece como si pasáramos por riba das cousas e non é así, non? El móvese como en un triángulo entre Asturias, Madrid e Santiago. E traballa en todos estes lugares, pero sobre todo aquí é recoñecido polo seu traballo no Correo Galego e na TVG, donde foi director xerente. Bueno, e ten moitísimos traballos dentro da TVG que vos recordaredes e que agora non imos a citar, pero que seguro que tedes na vosa cabeza. Foi galardonado co Premio Galicia de Xornalismo en 1989, polo tanto xa vos daredes conta da súa valía. Actualmente é membro electo da Comisión de Garantías da Federación de Asociaciones de Periodistas de España. Como escritor, leva xa varios libros publicados: Sin máscara, relatos de periodismo de camuflaje, El señor del Senescal, Memorias del Valle Escondido, La noche de las luminarias, que presentamos tamén no Ateneo en 2018, con moitos de vos presentes, e tamén o presente o seu editor, Cristian Velasco, que tamén é o editor desta obra. Non? Esta obra, xustamente, é unha novela sobre a memoria. Eu quero determe nese aspecto da novela. Unha novela sobre a memoria, eso tan esencial que realmente constituye o noso eu, da nosa identidade, cosa a nosa identidade ao longo da vida, pero que ao tempo é tan volátil como que o narrador da novela chega a decir en un momento determinado: "As lembranzas nunca son fidedignas". É unha obra, polo tanto, sobre a pervivencia dos lugares e os tempos da infancia. A permanencia do lugar, da rúa na que viviu e que aparece reflectida na foto da cuberta que tedes aí no libro, e o que se pretende é lembrar ese lugar nesa rúa, cos amigos, os chicos da panda, lembrar os veciños, a xente do barrio, e tendo como telón de fondo a posguerra, co réxime e a súa representación, o ditador, os militares, a sección femenina e os cambios que se van producindo ao longo do tempo. A min, xusto cando empezaba a ler a novela, recordoume un libro que eu creo que estou convencida de que uns libros levan xa outros libros, non? E hai un libro que foi ademais premio Compostela de un ilustrado hai 2 anos, que se chama Dende 1880, é un libro silente, un libro sin ningún texto, sin palabras, e que o que fai é contarnos 140 anos de historia ao longo dunhas imaxes. As imaxes son moi sencillas, collen simplemente unha rúa con un portal e dúas tendas, unha a cada lado. Aquí está Cronos, marcando o paso do tempo, e a ambos lados temos unha librería, unha cafetería que despois pasa a ser galería de arte, que pasa a ser non sei cantas cousas. Pero o gracioso é que a través destas tendas, non, nos podemos ver que pasa, como pasan os anos, desde 1880 hasta a actualidade. Vemos como aparece unha tenda, por exemplo, de electrodomésticos, e nesa tenda está representada no, nas televisións está o home chegando á lúa, pero tamén vemos en 1918 a xente coas máscaras, igual que imos a ver ahora outra vez ao final da obra. Non? Entón, a mí pareceme que ese paso polo tempo é un paso moi interesante. Gustoume traervos este libro porque ás veces separamos as literaturas como se non tuveran nada que ver e ás veces tratan o mesmo desde puntos de vista moi distintos, non? Pero xustamente este libro faino pasando o tempo, década a década, mentras que o libro de Rodil o que fai é Coller un anaco, coller unha rúa tamén, e así vai seguindo o paso do tempo, pero aquí, na novela, o que fai é pararse nun momento determinado e observar os cambios. Observar os cambios, Roberto. El pequeño taller de reparaciones de coches San Cristóbal perdió su viejo nombre. Ahora sobre la puerta un letrero reza Eurotaller, convertido en uno de esos concesionarios transnacionales que trabajan en red. Justo al lado, en el local que yo recordaba vacío, abrieron una tienda de informática, Intex. Reformaron la farmacia de la esquina. Bueno, en el local que ocupaba la floristería de Camila, han abierto una tienda de ropa exclusiva. Tiene un nombre en inglés, bueno, no lo recuerdo ahora. En lo que en otro tiempo era el Café Luna, abrieron ahora la oficina de una inmobiliaria, Gestín S.A., compra-venta de viviendas. La cafetería Santillana sigue abierta. La calle se me antoja ahora más oscura, más triste. Quizá porque las sombras, las acacias, muy crecidas y frondosas, comienzan a amarillarles las hojas. Es natural, estamos a finales de septiembre. La veo distinta, aventajada, melancólica. Las calles, como los humanos, también sufren de melancolía. Pois ben, a novela trae á ficción os personaxes que atraían a súa atención de pequeno, especialmente este que lle dá título, o Gilligan, que lle dá nome ao libro e que se converte no centro da trama, o personaxe que máis nos tiña impresionado e despertado a nosa curiosidade nos anos finais de infancia. No verán do 67 chega á rúa este inglés, chega ao forasteiro, con unha facha estrafalaria, unha vestimenta singular, de riguroso gentleman, chaquetas de cadros, a paxariña, o reloxo de cadea agarrado no peto de chaleco, os zapatos de sola grosa tipo Oxford, os calcetins extravagantes de cores chillones, etc, etc, etc. Pero, sobre todo, o máis interesado nel é Cuco Brown, o lector de toda a saga do Padre Brown, de Chesterton, e de aí lle ven o apodo de Cuco Brown, e que o relaciona co personaxe de Flambeau, porque sempre pensa que este individuo singular, estrafalario, ten que estar ocultando algo detrás de un parche. Alguén que leva un parche no ollo é imposible que non oculte algo, que non sexa un pirata de algún tipo, non? Certamente, el non é o único especial nesa rúa en general, pero tamén está o porteiro, o sereno, os gorrillas, o mendigo da parada de taxis, a viúva do banqueiro que afirma de Gilligan, del mismo modo que a veces vemos extrañas formas en las nubes que solo son producto de nuestra imaginación, hemos podido cometer errores de apreciación sobre nuestro vecino. É dicir, que non ten por que ser tan pirata como parece. Os veciños e a rapazada que siguen a velo como algo extraño, como algo máxico, non? De aí os prodixios, aí o están seguindo. Pero nós iremos vendo como se desclasifican os papéis do Servicio de Inteligencia Británico, veremos operacións relacionadas con España e unha historia chea de reviravoltas na que o espolio nazi, o espolio fascista, o espolio interesado da ignorancia andan a voltas coa arte e a política. Poderíamos facer unha foto fixa de diferentes momentos da novela, observalos dende diferentes ópticas, por exemplo, detérmonos neste no que se reflicte a tese de que todos os mundos se entrecruzan, aínda e cada un deles ten unha percepción distinta sobre a realidade e mantena. Creo recordar, aunque solo sea fruto de mi imaginación, ver en la terraza de Santillana a Raquel, a Marinita Tortejada, Loló Romero y a Priscila, la mujer del general. Las cuatro sentadas a una mesa en animada conversación, en sus modales, en la forma de vestir, en sus bolsos de marca, en las alhajas que lucían un día a la semana, revelaban a cualquiera que pasara por la acera y se fijara en ellas su cualidad de señoras distinguidas. En los comentarios simplones y exultantes de las cuatro mujeres se adivinaba su complacencia con el presente, la despreocupación por el futuro y una gran indiferencia por la política. Ajenas al mal de fondo de las protestas estudiantiles, al estado de excepción decretado por el gobierno en todo el territorio nacional, al cierre de la universidad, a la represión policial, a la muerte accidental de Ruano 3 meses antes. Ajenas a todo ello, a cuanto se había llevado el invierno, las cuatro amigas salían a disfrutar de la incipiente primavera. Ou esa relación dos personaxes con persoas reais, das que poderíamos falar con rodil unha vez lida a novela, esa ficción situada nun momento histórico que vai dende a posguerra máis férrea ás primeiras protestas estudiantís e de obreiros, da falsificación das obras de arte ou da relación entre a arte e o fascismo, de lugares e personaxes reais como Jesús Aguirre ou como o Canto del Pico, non? E moitos outros asuntos polos que vos convidamos a un encontro co autor no Ateneo, cando teñamos lida a novela, cando xa todos e todos teñamos esa historia na cabeza. Porque unha cousa leva a outra, igual que esa especie de diario ou notas que lle entrega un antigo amigo ao narrador, lle van dar pé para unha investigación con ese outro amigo, lector de Chesterton e apodado Cuco Brown, para que el vaya facendo, tecendo os recordos daquel tempo, a nós, a lectura, levarános a un tempo do que poder falar, a uns asuntos dos que poder dialogar. Daquela, poderemos comentar os recordos infantís que comparte toda unha xeración, os cambios de nomes de rúas na novela e na realidade, o papel de Santiago e o seu camiño na narración, a riqueza de léxico da novela, etc., etc., etc. Daquela, poderemos preguntarlle se, así como Memorias del Valle Escondido está centrado en Santa Eulalia de Oscos e pretende ser un homenaxe á vila onde naceu, esta Los prodigios de Gillingham igual hai que ler tamén como homenaxe á súa rúa en Madrid, ao seu mundo de infancia, e daquela quédanos pensar que vai ter que escribir unha novela para homenaxear a Santiago, esa outra esquina dese triángulo do que falábamos, non? Ese Santiago que aparece na novela a través dese narrador que vive en Santiago e ao que chega un amigo, por exemplo, facendo o Camiño de Santiago, pero que nos agardamos algo máis, tanto vos como nós, os que estamos aquí na mesa, non? Pero hoxe xustamente, Roberto vai nos dar ler un bocadiño para despedirnos nas proximidades do Nadal. Recuerdo las Navidades en Madrid, en aquellos finales de los 60. Mediado diciembre se desvanecían los días tibios de otoño, de amaneceres transparentes y tardes ambarinas. Una neblina densa de polución húmeda ennugrecía los edificios y los desnudos troncos de las acacias, de cuyas ramas pendían aún algunas hojas marchitas. La calima cenicienta, mezcla de las emanaciones de los coches y de los hollines de las calderas de calefacción, se colaba por todos los resquicios y producía carraspera e irritación en los ojos. La luz pajiza de un sol desfallecido se extinguía en un santiamén, dejando un cielo metálico profundo. En la lejanía del horizonte quedaba una aura biliosa contra la que se recortaban con extraordinaria nitidez las cumbres de Guadarrama. La noche se anticipaba cabalgando el aliento acerado del invierno. Eran noches largas y gélidas, de cielos punzantes y estremecidos. De la sierra, nimbada con las primeras nieves, llegaba al amanecer un airecillo glacial. A veces, un viento más enérgico despejaba levemente la boina de smog que cubría la ciudad. Aventaba el olor acre del dióxido de carbono. Pero, al caer la tarde, la temperatura descendía tanto que obligaba a desempolvar abrigos, bufandas y guantes. De un día para otro mudábamos de atuendo. Así, arrebujados en nuestras prendas de invierno, nos sentíamos más frágiles, más sensibles. Nos volvíamos más humanos. Sin darnos cuenta, estábamos en el tiempo de Navidad. Bueno, pois no tempo de Nadal, e xa para ir rematando, eu animaría vos a ler o libro, de verdade, porque Realmente vale a pena. Atoparedes vos con unha serie de temas que realmente nos están interesando moito neste momento, non? Cando se fala das obras de arte dos Thyssen, por exemplo, en Estados Unidos, e as reclamacións ou non reclamacións, ou cando se fala de falsificacións de obras, e cando, por exemplo, no Ateneo xustamente estamos preparando unha charla con un especialista que nos la veña a dar nun dos próximos luns, non? A finais de, seguramente, pro terceiro trimestre, sobre este tema, pois eu creo que a obra, igual que a obra anterior tocaba a memoria histórica, esta obra que toca esa etapa e que toca este tema así tan especial, non? Un tema de espías e de falsificacións de relacións entre países, relacións que moitos de nós, por lo menos, eu non coñecía para nada, non? Que pasaba despois da Segunda Guerra Mundial, que estaba pasando entre o Reino Unido e España, que negociacións se estaban levando a cabo, como se movían os cartos a través da banca de Juan March e cousas así, non? Pois todo eso eu creo que ten moita relación coa historia e que por eso vos convidaba a que unha vez leamos o libro dentro de un tempo, pois que nos podamos reunir no Ateneo e podamos facer un encontro co autor e unha discusión, unha relación entre nós. E para rematar xa, eu quería rematar con unha frase que me gusta, porque xa vedes que eu me quixen centrar nesa análise da memoria, non? De recordar a infancia de alguén adulto que de pronto mira para atrás, ve a súa rúa, ve que pasou coa súa rúa e que pasou coa súa infancia e que pasou coa xente que lle chamaba a atención. E di, xustamente o di un amigo que chega a Santiago despois de percorrer o camiño e que chega así nunhas condicións especiais e di: "Los felices días de la infancia, aquel mundo nuestro que nos parecía inalterable y en pocos años se disipó como una niebla de la que no queda más rastro que unos pequeños jirones dispersos, que somos nosotros". Moitas gracias. Damos a palabra entón ao editor, a Cristian Velasco. Cristian xa vos decía que estivo acompañándonos hai 3 anos ca novela anterior, foi tamén o editor desa novela, de La noche de las luces, perdón, que me confundo sempre, La noche de las luminarias, digo lucernarias, La noche de las luminarias. Ben, é o director de Velasco Ediciones, unha prestixiosa editorial asturiana que publica autores españoles, autores e autoras españolas e tamén latinoamericanos. Ten unha colección que é xustamente Nuevas Letras Latinoamericanas. E a verdade é que a min gústame ler, non?, que pretenden que o seu catálogo continúe tendo vida despois de ser novidade editorial. Creo que iso é absolutamente importante neste momento, onde vedes nas restaurantes das librerías que un libro, parece que os libros son de usar e tirar, non? Que hoxe temos os libros e a semana que ven xa temos que ter outros. Que haxa un editor que coide os seus materiais, pois parece moi importante, igual que me parece moi importante o feito de que distribuya ben dentro de tanto aquí como en Latinoamérica. E, por lo tanto, damos a palabra para que fale deste libro de Rodil. Moitas gracias. Muchas gracias, Pilar. Buenas tardes. Es un placer para mí, para Velasco Ediciones, volver a estar en Santiago 3 años después y volver a estar bajo el auspicio y bajo el cobijo del Ateneo de Santiago. Muchas gracias, Pilar, por acompañarnos. Gracias a Roberto Leal por esas maravillosas interpretaciones de los textos, por esa maravillosa lectura. Y gracias a José Francisco Rodil Lombardía por haber vuelto a confiar en esta casa, por haber vuelto a confiar en Velasco Ediciones al entregarnos de nuevo un original. Nosotros estuvimos aquí, bueno, en la Rúa do Vilar hace 3 años. También era un miércoles, pues creo que era de día 12, hoy es 15, presentando La noche de las luminarias y créanme que nos dio mucha suerte, que fue muy talismán arrancar aquí la gira de presentaciones, el circuito, porque ha sido una novela muy, muy exitosa y lo que decía Pilar, pretendemos, muchas veces sin éxito, claro, pero que los libros, contribuir a que los libros, a que las novelas, la literatura, no sea un fenómeno de novedad editorial, ¿no? Es decir, sino que siga teniendo vida, incluso una vida más activa según van pasando los meses y los años. Y les doy un dato, y espero que se repita. Desde diciembre de 2018 no ha habido ni un solo mes en que no se hayan vendido ejemplares de La noche de las luminarias. Ni un solo mes. Arrancamos con una novela en papel, y así sigue habiendo novelas en las librerías. Hemos hecho dos ediciones y varias reimpresiones, e incluso nos vimos obligados, digo obligados porque no lo pretendíamos en un momento, a hacer una versión electrónica para que la distancia o un ebook para que desde cualquier lugar del mundo se pudiera adquirir, ¿no? Pero bueno, hoy estamos aquí para presentar la novela Los prodigios de Gillingham, una novela que a mí me parece apasionante. Es una novela, yo creo que tiene todo lo que tiene que tener y donde lo tiene que tener, ¿no? Una novela de personajes, una novela de un relato, una memoria de una generación también, y incluso una excusa para explicar ese fenómeno que a veces se desliza o queda por ahí subterráneo del contrabando de obras de arte y del expolio al patrimonio artístico español durante, bueno, siempre, pero en la novela se recrea sobre todo durante el franquismo, ¿no? Con esa excusa, Rodin monta una trama de espías, de criminales de guantes blancos, de nazis convictos, y bajo todo eso, erudición, conocimiento, documentación, rigor, pero erudición sin caer jamás ni asomarse siquiera a la pedantería, ¿no? Todo fluye de manera natural. Incluso unha das cousas que eu valoré deste original era la precisión léxica. Los personajes se van moviendo entre aquellos niños que fueron en los años 60, entre los espías de los años 40 y entre quien lo cuenta en los años, o sea, en la actualidad, ¿no? Y en función, yo no sé si ni siquiera Rodin se ha dado cuenta, pero yo sí me he dado cuenta, en función de cuándo sea la época, los personajes utilizan un léxico u otro, utilizan una variedad lingüística de la época u otra. Roberto tiene un texto en que utilizaba la palabra alhajas. Bueno, no sé, alhajas lo decía mi abuela, pero ahora no, pero quien lo dice, se lo dice en ese momento de los años 60 o 70. Ahora la gente dice joyas, me parece, ¿no? No entiendo mucho, yo, por tanto, la utilización de esa palabra que pasa ahí, como el que no quiere la cosa, está posiblemente sin buscarlo, pero perfectamente utilizada, ¿no? No, yo no me quiero enrollar más, simplemente decirles que lean la novela, pero que no solamente lean la novela, sino que se fijen también en lo que es la portada. A mí la portada me parece muy, muy interesante y se la quiero agradecer a una escritora madrileña que se llama María Jesús Mena, y una grandísima escritora, y que tuvo la gentileza, tuvo la cortesía de hacer una fotografía de la calle Isaac Peral, y bueno, muchas fotografías, un fotográfico, y enviárnoslas. Esa calle es donde transcurre una buena parte de las anécdotas de la novela. El resto del montaje fue cosa nuestra, pero ahí aparecen, si buscan, aparecen personajes. Hay un personaje de color rojo que se mete por ahí, que podría ser Gillingham o no. Pero también incluso en el código de barras, también quisimos hacer el código de barras, que es algo anodino, un código de barras, ustedes me dirán, pues también quisimos hacer un guiño ahí al personaje, ¿no? Porque en realidad la novela va contando historias, una que parecen independientes, pero que tienen un punto de fuga, una línea de fuga, y ese punto, esa línea es ni más ni menos que William Gillingham, el que da nombre a este estupendo libro, a esta estupenda historia, ¿no? Nada más, salvo volver a agradecer al Ateneo y sobre todo a todos ustedes por estar aquí esta noche, que sabemos además que había en Santiago cuatro o cinco presentaciones de libros esta tarde, así que doble o triplemente agradecidos. Muy, muy buenas tardes. Bueno, pois damos a palabra entón a Rodín para que acabe de presentar a súa obra. Bueno, eu agradezo a asistencia de todos os que estades aquí. E síntome moi, moi a gusto porque estou entre amigos. Aquí vexo xente da Televisión de Galicia, da Asociación da Prensa de Santiago, co seu presidente aí presente, do Coro Cardenal Quiroga, da Catedral de Santiago, da Plataforma de Galeras, que vin por aí xente, do Conservatorio, ateneístas, que hai moitos, lectores dos meus libros, porque máis ou menos todos lestes algún libro meu, non? Agradezo moito a intervención unha intervención sabia e xenerosa, como sempre, que acaba de facer Pilar San Pedro, secretaria do Ateneo. De Pilar teño que dicir que é unha muller con grande criterio literario e un non menos grande xenerosidade e inquedanza cultural, porque sempre está disposta a promocionar e animar todas. Síntome moi obrigado o Ateneo de Santiago. Aquí está Pancho Candela, bueno, está aí unha representación, está o presidente do Ateneo, polo feito de acoller unha vez máis a presentación dun dos meus libros. O Ateneo é, sen dúbida, a institución que máis dinamiza e fomenta as iniciativas culturais en Compostela e dedica unha especial atención á cultura literaria desde o Clube de Lectura, o servicio de biblioteca, a presentación de libros, a organización de charlas e conferencias sobre literatura, etc. Para a cidade de Santiago é un verdadeiro luxo e un orgullo ter un foro social aberto de cultura e debate coa calidade, diversidade, pluralidade e independencia coas que actúa o Ateneo de Santiago. Gracias, moitas gracias. Agradezo, por suposto, a Velasco Edicións e a su director, Cristian Velasco, la confianza en este libro, el segundo que me publica, y la magnífica y cuidada impresión que es marca de calidad de la casa. El escritor que encuentra un buen editor tiene mucho camino recorrido en literatura. Y Cristian Velasco es de esos editores completos que ayudan a los autores sin distinción alguna y prestigian a la web editorial. Dicen que las virtudes de un buen editor son el olfato, la exigencia severa y la pasión por la creación literaria. De la exigencia severa doy fe cumplida. De las otras dos virtudes dan fe los premios, críticas y reconocimientos obtenidos por Velasco Ediciones. Non quero rematar co capítulo dos agradecementos, que son sempre un pouco pesados, sen facer mención de dos grandes e abnegados amigos. Eduardo Galán, aquí presente, que sabe moito de cine e de literatura e de outras moitas cousas, ademais de ser un recoñecido escritor de libros de temática cinematográfica. E tamén de Pepe Coira, cineasta e guionista de éxito, que hoxe non poido vir porque estaba na cidade condal. Os dous, coa indulxencia que lles caracteriza, accederon a ler, revisar e der a súa opinión favorable á miña novela antes de que eu me atrevese a publicala. Gracias. Bueno, da novela alguén dixo que as vidas non teñen sentido. Teñen sentido as ficcións. Por eso as novelas funcionan como ficción. Los prodigios de Gilligan é a terceira novela de ficción que publico e tamén o meu quinto libro. E confío en que se cumpra ese dito do taurino de que non hai quinto malo. Los prodigios de Gilligan conta a historia dun inglés que ven vivir de veciño á rúa onde eu viví. Mais ou menos aquí o conductor da novela contou o Pilar moi ben e non vou entrar aí. Pero sí vou dicir algunhas cousas que creo que debo destacar da novela. Hai outras historias, aparte da historia principal, que van xurdindo ao longo da novela. Historias que, aunque parecen digresións, desviacións do argumento, forman unha envoltura, eu creo que necesaria, que dibuxa un telón de fondo ilustrativo daqueles últimos anos do franquismo. O ambiente dun barrio de Madrid, o barrio da Moncloa, no que eu viví máis de 20 anos, desde que era neno hasta que vim para Santiago, uns anos nos que comezaba a notarse síntomas de cambio. A incertidume entre o medo e a esperanza dun futuro onde as liberdades alumearan o lado oscuro en que levábamos vivindo tantos anos. Pero tamén daquela había moitos inmobilistas que vivían a gusto coa dictadura. No meu barrio eran seguramente maioría, ainda hai ese tipo de xente, desgraciadamente. Os que leades a novela darédesvos conta de que ás veces utilizo unha estrutura narrativa que se dá en chamar composición anular. Un modo de narrar en que aparecen digresións que orbitan a trama pero semellan estar fora dela. O que poida parecer un irse polos cerros de Úbeda, pero non é un desvarío do autor. Esos relatos paralelos, lembranzas que volven unha e outra vez sobre o pasado, envolven como se foran anéis o relato principal e danlle sentido, polo menos eso creo eu. Un escritor e ensayista americano que se chama Daniel Mendelsohn, que eu recomendo ler, di que ese modo de escribir, eso que el chama composición anular, consiste, e reproduce textualmente no seu libro Tres Anillos, publicado en 2020, di, en una técnica de idas y venidas que, sin embargo, siempre encuentra el camino de regreso a casa con la presunción de que existe un vínculo entre todas las cosas. Mendelsohn é un escritor moi reconocido en Norteamérica ahora mismo, e é un dos Actúan como un aliño, como un adobo da trama para a mellor comprensión do que se conta, non? Outro aspecto é que a rúa na que eu me criei en Madrid, a rúa Isaac Peral, no barrio da Moncloa, que sale da Plaza de Cristo Rei, ten un protagonismo especial na novela. É un escenario recurrente no que ao longo do libro vou situando lembranzas, personaxes e situacións das que, nalgún caso, fun eu testemunha e noutros contáronmas. Hai unha entrevista a Andrés Trapiello en Babelia do 20 de novembro de 2020 que di Trapiello: Hay una cosa que me hace mucha gracia de Madrid. Es una ciudad de la que hablan mal todos los madrileños, pero todos hablan muy bien de su barrio. El madrileño que ha venido de fuera del campo, del terruño, y que se instala en Madrid, como era o meu caso, reproduce su pequeña provincia y sus pequeños hábitos allí en el lugar de la ciudad en el que reside, y eso le hace amar y mucho el barrio al que pertenece". Como último apunte, vou dicir que é un protagonista importante de Los médicos de Gilligan, un dos protagonistas importantes, é o tempo, que xa falou Pilar tamén deso. O tempo que pasa sen darnos conta e vai destruindo unhas realidades a vez que vai creando outras. Inda naqueles escenarios que parecen inalterables, como poden ser a cidade vella de Santiago, ou mesmo na rúa onde eu vivín en Madrid, que aínda hoxe se ve prácticamente igual, o tempo foi quen de mudalo todo. As xentes, as circunstancias, o ambiente, os sonidos, a luz. Hai pouco lin o fascinante e divertidísimo libro de Xosé Luis Bernal, aquí tamén presente, que se chama Eles e máis eu. E dinme conta que a Compostela de que eu teño algunha memoria, non toda a que aparece no libro, e que imos atopar aí fora cando saiamos desta sala, ten pouco ou nada que ver coa que conta Farruco. E iso que só pasaron uns cantos anos, non tantos tampouco. O tempo vai modificando todo. O único que podemos conservar, mentras podamos, son os recordos. Todos nós somos en gran parte, como decía Baroja, a prolongación do noso pasado, o resultado dun recordo.